Telmo, no te escondas y da la cara ya. As traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Sanxenxo concentráronse este mediodía ás portas do Concello. Denuncian que as novas condicións laborais impostas polo equipo de Telmo Martín son abusivas, incluindo gardas localizadas e a creación de bolsas de horas sen ningún tipo de compensación. Cando temos un usuario a primeira ou última hora da xornada que non está no seu domicilio porque está hospitalizado, porque faleceu ou porque non está na casa por calquer outro motivo, dignos que esas horas que as debemos como horas de traballo. Que pasa con isto? Que se a min nunha guardia esa que temos localizada me chaman para traballar, eu teño que ir a traballar, pero esa guardia a min non se me remunera de ninguna maneira. O conflito laboral remontase ao mes de maio de 2018. Aseguran que nese momento o goberno local tratara de impoñer os cambios en negociación previa. Comisións Obreiras presentou entón un conflito colectivo no xulgado que estimou que estas modificacións non eran legais. Tras 3 reunións en acordos, os cambios volveron entrar en vigor o 27 de decembro. Nos vamos a seguir a facelas, está posto así e depois farase o que se teña que facer. Se hai que denunciar, denunciaremos, se o que nos diga a xustiza ao final. Se temos que seguir hasta ese punto, pois seguiremos. O Servizo de Axuda no Fogar conta con ao redor de 20 traballadoras que reclaman ao Concello manter as condicións coas que contaban ata de agora nos seus postos.